Sí, deberían estar. Sí. Bueno, creo que sí. Despois Lorenzo tiña que traer un papel xa, pero bueno, estos papeles xa estaban. Pero non tiñamos un computador. Cando consultamos tal cual. Son máis de 2 décadas estamos a colaborar e a traballar o máis vinculados posible con este festival, aínda que sigamos notando a falta do noso Dani Tolosano. É particularmente grato este espacio telo nesta etapa sempre ao servicio do Outono. O Outono nace aquí, nace en Ourense, o impulsa un ourensán de adopción durante moitos anos. Con esto empata o porqué desta exposición, na que as dúas persoas que estamos máis implicadas no Outono agora mesmo participamos nela. Bueno, porque a terceira persoa que estaba implicada en esta exposición era Benito Losada. Foi no marco de un evento organizado pola Difusora de Letras Artes e Ideas, que era o segundo foro do feísmo. Repito, foi con il con que se montou este proxecto. Hai 7 autoras e 7 autores aos que se lle propón un tema. No foro do feísmo, unha das teses que manexábamos, fundamentalmente, eu creo nela profundamente, que Galicia corresponde a un territorio en guerra. Se descuida aquelo que carece dun valor moitas veces simbólico e material. Pero eso non implica que renuncies a ello. Que é o que facemos en vez de reconstruir? Penso eu, e pensábamos algúns, a veces apartar o que non nos gusta. Isto era o exercicio que se lle propuña ás fotógrafas e aos fotógrafos. E isto é esta exposición que se inaugura eiquí e en Galicia, é dicir, que nunca foi exposta en Galicia. Non se pudo inaugurar no momento porque foi censurada unha das coleccións, desde a organización, e eu personalmente negueime a aceptar eso. Eu, desde logo, estou feliz porque é a primeira vez que a vemos, tanto Víctor como eu, e é o que ofrecemos ao público ourensán dende este espacio maravilloso que tanto mimamos, que é o Museo Municipal. Crimos que era óptimo pois, presentala no mellor dos espazos que ten o Outono en Ourense, sobre todo para darlle un pulo a un traballo que quedara oculto e casi inexistente, xa casi desde o primeiro momento. O nome da exposición pois, era como relataba todo o que lle iba a pasar a esta exposición. Repetimos como 6 veces a palabra censura desde que empezamos esto. En contraposición a esto, hai un espazo aquí en Ourense que dirixe Eva e está completamente aberta, e detrás o Concello para, evidentemente, expoñer propostas e totalmente abertos a calquera proposta que se fai desde o outono.